Que tal? Moi boas tardes. Os Estados Unidos estudan expulsar a España da OTAN pola súa falta de implicación no conflito con Irán. Soubose pola filtración dun correo interno do Pentágono. O presidente do goberno quítalle ferro ao contido desa mensaxe. Alfonso Rueda presentou ante empresarios chineses as oportunidades de Galicia como destino e cos ollos postos xa no ano Xacobeo 2027. En 2025 chegaron a Santiago case 4.500 peregrinos chineses e na Xunta ven moitas posibilidades de crecemento. Os prezos do alugueiro quedarán limitados por lei en Santiago, que será declarada zona de mercado residencial tensionado. A capital galega convértese na segunda cidade tras a Coruña en aplicar a medida. As inmobiliarias advirten de que esta limitación pode reducir a oferta de vivenda no mercado. En Rianxo están tan fartos dos roubos que decidiron enfrontarse directamente aos ladróns. Os negocios acumulan intentos de roubo gravados polas cámaras de seguridade. Nun dos últimos casos, 3 mulleres conseguiron reter un dos asaltantes ata que chegou a policía. E van escoitar a José María, un dos gardas forestais que lle salvou a vida ao ciclista Samuel González tras o atropelo e incendio do vehículo. A súa intervención xunto con outro compañeiro foi clave para que hoxe Samuel poida seguir recuperándose das feridas. Estaba todo arrendo, os toupidos das rodas e de todo isto, pois a verdade que impresionaba un pouco. Pero bueno, tratamos de conter o lume para que non chegara a él, foi a nosa misión. Spotify publica a lista do máis escoitado nos seus 20 anos de historia, pero coincide cos seus gustos? Que escoitamos os galegos? Escoito música de fora, pero actualmente sobre todo de aquí, de España. E incluso de Galiza tamén. Estaba moi en auxe así a música en galego e tal, e bueno, escoito bastante Novelouro ou Elegido e tal. Nos deportes seguimos a pista ao Depor, partido crucial en Burgos. Estas son imaxes do autobús en que se desprazan os de Hidalgo. Saíron ao mediodía. O rival é o equipo que menos goles encaixou na casa en toda a temporada. Mañá estará en xogo outra vez o posto de ascenso directo. E no tempo, atención, porque nas próximas horas poderían caer chubascos esporádicos no interior, máis probables e intensos nas montañas de Lugo e de Ourense. As temperaturas hoxe baixan lixeiramente, pero durante a fin de semana van volver subir. Os Estados Unidos contemplan a expulsión de España da OTAN segundo un correo interno do Pentágono. Trátase dunha proposta que evidencia o malestar de Washington coa posición española e a tensión crecente que hai dentro da alianza. Argemino, que di exactamente a mensaxe? Nese correo, o Departamento de Defensa fala de países difíciles. Refírense así aos aliados que, como España, non concede no uso das bases e do seu espazo aéreo aos Estados Unidos para a guerra en Irán. No correo filtrado a axencia Reuters ameázase con suspender a España e con revisar as chamadas posesións imperiais europeas e ponse como exemplo as Illas Malvinas, un territorio de Reino Unido. Non hai mención do peche de bases nin da saída dos Estados Unidos da alianza. Con todo, o Tratado da OTAN non contempla a posibilidade de expulsar a un membro e calquera movimento ten que ser acordado cos aliados. O presidente do goberno restalle importancia ás ameazas e insiste en que España cumpre cos seus compromisos dentro da Alianza Atlántica. Que a decepción de Donald Trump con España e a OTAN é grande, ben de vello. Non estiveron aí para nós, insistía hai tan só uns días, pero se deu un paso máis. Segundo a axencia Reuters, o Pentágono plantexa suspender a España da Alianza Atlántica por non prestarlle axuda na guerra con Irán. Pero é iso posible? No mechanisms in NATO to suspend allies. Non hai ningún mecanismo que o contemple, di este experto en defensa. Tan só o artigo 13 da Carta Fundacional prevé a posibilidade de que un socio poida abandonar a alianza por vontade propia. Outra cousa é a presión política para reducir a influencia dun aliado. Estados Unidos ten capacidade para facelo. Nosotros no trabajamos sobre emails, trabajamos sobre documentos oficiales. Pero España mantén o pulso e lembralle a Washington. Desde nuestro punto de vista, no hay debate. O sea, cumplimos con las obligaciones. Nesta cruzada, o presidente conta co apoio de Sumar. Nosotros estamos en la posición correcta.
Unha opinión esta que non comparten en Podemos. Es una enorme humillación esperar a que sea Donald Trump quien te eche de la OTAN. Yo creo que nuestro país debe salir inmediatamente de la OTAN. E atención ás imaxes do ataque de Irán a un buque mercante no Estreito de Hormuz. Foi o propio réxime de Teherán quen difundiu este vídeo. Nel vese como membros da Garda Revolucionaria co rostro tapado abordan o barco e toman o control. O buque de bandeira grega, segundo Irán, alterará a orde e a seguridade tamén nesta zona clave pro tráfico marítimo. Seguimos vendo ringleiras de inmigrantes tentando conseguir os documentos para accederen á regularización extraordinaria. Estas imaxes son de Barcelona, onde as oficinas municipais se volven ver desbordadas. Algúns solicitantes tiveron que pasar a noite nesas ringleiras. España é o segundo país da Unión Europea que máis solicitudes de asilo concedeu o ano pasado. María Calvo. Sí, en total a Unión Europea deu asilo a unhas 360.000 persoas no 2025, un 18% menos ca no ano anterior, o que o que di que a tendencia é a baixa agora mesmo. España concentra unha quinta parte desas concesións, aceptando unhas 76.000 peticións, pero só está por detrás de Alemaña, que superou as 100.000. Son datos de Eurostat que ademais confirman que máis da metade das persoas solicitantes obtiveron o estatuto de refuxiado e que a maioría procedían de países como Afganistán, Venezuela ou Siria. Uns datos que chegan nun momento no que Bruxelas insiste en reforzar o control e endurecer o sistema de asilo no bloque comunitario. A unha semana de que comece a campaña electoral en Andalucía, o barómetro do CIS deixanos un escenario moi aberto. Os populares moveríanse entre os 51 e os 59 escanos. A maioría absoluta está nos 55, polo tanto estaría no aire esa absoluta de Juanma Moreno. Si se podería manter un goberno conservador porque Vox está entre os 8 e os 10 deputados. Os socialistas quedan nese barómetro entre 27 e 34 e é chamativo tamén que Adelante Andalucía, liderado por Teresa Rodríguez, quede por diante de Por Andalucía, que integra Sumar, Podemos e Izquierda Unida. Galicia promocionase na China cos ollos postos xa no ano Xacobeo 2027. O pasado ano chegaron a Santiago case 4.500 peregrinos chineses e na Xunta ven posibilidades de seguir crecendo. A muralla de Lugo, a Torre de Hércules ou o casco histórico de Santiago foron este venres protagonistas na China. Alfonso Rueda reforzou no país asiático a promoción turística de Galicia ás portas do Ano Santo. En el año 2014 llegaron a Santiago de Compostela 700 peregrinos de origen chino, en el año 2014. 10 años después, 11 años después, en el año 2025, hicieron el camino 4.441 peregrinos de origen chino. Ademais do potencial turístico, Rueda tamén puxo en valor o do sector da automoción galega. No Salón do Automóvil de Beijing, considerado o máis grande do mundo, o presidente da Xunta busca novas relacións comerciais e económicas entre a China e Galicia. O prezo dos alugueiros vai ter un tope máximo en Santiago tras a declaración de zona tensionada que acaba de aprobarse, a medida que pediu o Concello para frear a escalada de prezos, Demetrio. Sí, agora o Concello de Santiago dispón de 2 meses para aprobar ese plan coas medidas precisas, un plan que posteriormente ten que publicar no Boletín Oficial do Estado o Ministerio de Vivenda. Será a partir do día seguinte desa publicación cando entre en vigor e terá unha vixencia de 3 anos. Agora Santiago convírtese na segunda cidade de Galicia despois da Coruña de ser declarada zona residencial tensionada, o que lle vai permitir poñer un límite aos prezos dos alugueres. 9 meses leva a Coruña co prezo dos alugueiros limitado por lei. En el centro prácticamente no hay, los que hay están muy caros. Un aval, 2 avales, 2 contratos fijos indefinidos. ¿Quién tiene ahora mismo hoy en día eso? O prezo dos alugueiros comeza a conterse, pero o problema está na oferta de vivenda que se reduciu nun 70%. Os contratos asignados pasaron de 700 a 200 en 6 meses, segundo os datos do Observatorio Galego da Vivenda. Hay mucha demanda y muy poca oferta, esto hace que las viviendas duren muy poco y mucha gente, o sea, solo 4 de cada 10
suelen tener el alquiler disponible. Santiago segue agora os pasos da Coruña e convértese na segunda cidade de Galicia declarada como mercado tensionado. E servir para que se poidan aplicar esas medidas de contención de prezos previstas na Lei polo Dereito á Vivenda e tamén para que poidamos recibir axudas máis cuantiosas no Plan Estatal de Vivendas. Dende o Partido Popular rexeitan esta medida e din que non vai axudar a solucionar o problema da vivenda. Santiago necesita máis vivenda, non máis barreiras. E o que fai hoxe o goberno de BNG e Compostela Aberta é complicar aínda máis o acceso á vivenda. A nova zona de mercado residencial tensionado entrará en vigor cara ao verán e terá unha vixencia de 3 anos. E no ámbito educativo, a partir do próximo curso, o profesorado de secundaria dará 2 horas menos de clase. É unha das melloras laborais incluídas no acordo que a Consellería acaba de asinar con 4 sindicatos. O acordo inclúe 3 medidas para a secundaria. Por un lado, van reforzarse os efectivos para atender as necesidades especiais do alumnado. Son medidas estables e medidas estruturais. E no próximo curso, os profesores terán cambios no seu horario. Das 30 horas que están no centro, 18 dedicaránas a dar clase. Son 2 horas menos que agora. Quen gaña realmente non somos nós, senón o ensino galego. Tamén se reducirán as ratios. As aulas da ESO terán de tope 25 alumnos, 5 menos que agora. E as de bacharelato 33 menos. Empezará a aplicarse progresivamente a partir de setembro do 2028, 5 anos antes do previsto. Vemos moi positivo que ahora mismo se consiga adiantar. Os sindicatos asinantes valoran positivamente o acordo. Traballaremos por seguir mellorando. Pero non conta co apoio da central maioritaria no ensino, a CIGA. O diálogo é avance, é dicir sí, o bloqueo é retroceso, é dicir non, e creo que os que estamos en esta sala apostamos claramente por mellorar o sistema educativo. A eses 4 sindicatos agradeceulles a súa altura de miras. En Lugo, a tensión política vai en aumento. O 7 de maio celebrarase a moción de censura contra o alcalde socialista. Na cidade xa xurdiron 2 plataformas arredor deste movimento. O Partido Popular advirte de que pedirá responsabilidades se hai incidentes e os socialistas defenden o dereito dos cidadáns a mobilizárense. Creo, ademais, que un país que se preza ou que quere ser democrático, que a xente poida expresarse, faltaría máis. Creo que o ambiente, se está enrarecido, é por culpa de quen o enrareceu. Se esa crispación cristaliza en actos violentos, espero que ninguén incurra despois na indecencia de intentar eludir a súa responsabilidade. Eu si o responsabilizo. Cada vez é máis común pagar con Bizum entre os particulares e os comercios tamén se adaptan. A partir do 18 de maio vaise facer nas tendas. Utilizo para prácticamente todo. É máis, na carteira nunca levo cartos en efectivo. Non é necesario. Con Bizum é moi fácil. Non, de feito no móvil tampouco teño a tarxeta anexada para facer pagos porque non confío moito nas tecnoloxías de internet. Certo é que o Bizum xa se admite en algúns negocios, pero de momento poucos clientes se animan. Iso sí, o uso vai a máis. Máis de 30 millóns de persoas empregan este sistema como modo de pagamento. Aínda hai poucos, pero nunha mañá, na mesma rúa, atopamos familias e veciños Bizum. Marta acepta Bizum no seu despacho de pan. Súa filla, Sheila, nesta cafetaría. Porque ven moito neno, moito rapaz de 12, 14, 15, que che dicen, deixesme facer Bizum, e danche esa cariña de pena, tal, e dices ti, veña, pois veña, faime Bizum. A xente soben, si soe pagar con Bizum, entón, si é certo, é o 1-2%, pero algo é. Bizum anuncia que activará un sistema para facer compras físicas a nivel xeral, simplemente achegando o teléfono a un datáfono. Xa o admiten algúns bancos, como o destes veciños Bizum. Pero eso é como a primeira vez cando te pagan co móvil ou co anillo, que quedas sorprendido e despois fais habitual. No meu caso é moi cómodo para todo o que vendo servicio a domicilio. A xente na súa casa fai o pedido por WhatsApp, mándolle foto do ticket e eles fanme Bizum. Os pagamentos serán inmediatos, pero a empresa cobrará unha comisión. Yo prefiero en efectivo. Porque andar teniendo que estar con el móvil para adelante para atrás. Con tarjeta generalmente. Sí, no, con Bizum no. Es más bien transacción entre amigos, familiares. Usei Bizum va a pagar a caixeira e
É moi cómodo, moi fácil. Segundo Bizum, o seu uso aumentou un 13% o último ano. Máis de 30 millóns de persoas empregaron este sistema en Europa. Se pensa pedir comida a domicilio, pode que teña problemas esta fin de semana, porque os traballadores de Globo están en folga e os doutra plataforma preparan protestas logo dun ERE anunciado pola compañía. Xoán. Si a folga dos traballadores de Globo desenvolverase en 3 xornadas, 4 horas este venres, das 8 da tarde ás 12 da noite, mañá durante todo o día e o domingo outras 4 horas de 12 do mediodía a 4 da tarde. Haberá ademais unha concentración mañá na Coruña. Reclaman que cesen as sancións aos traballadores, máis garantías fronte aos despedimentos disciplinarios, que se retire un ERE anunciado para 750 persoas e piden tamén un convenio propio. Non é a única empresa de reparto con conflitos laborais. O Comité de Justice denuncia o ERE que puxo en marcha a compañía e que prevé o despedimento de 4 persoas no sede da Coruña e 3 en Vigo, nun proceso de precarización e forro de custos constante tras a aprobación da Lei Rider, que convertiu en asalariados o que antes eran falsos autónomos. Tras 9 meses fuxido en Cuba para evitar o cárcere, Martiño Ramos pasou a primeira noite en Soto del Real. Foi condenado por violar unha menor que era alumna súa e a familia da vítima respira por fin tranquila. Casi unha década transcorreu desde que a vítima comezara a sufrir os abusos de Martiño Ramos con só 12 anos de idade, ata que finalmente o violador entra en prisión. É unha alegría para o entorno da vítima e para a propia vítima, sin duda alguna. Fuxiu en canto soubo que a condena era firme en xullo do ano pasado e regresa 9 meses despois. Xa está na cadea en España. Entonces isto é a culminación a unha situación grave de espera que genera efectivamente pois unha ansiedade añadida, pero bueno, que de algún xeito en ningún momento se pensou que non se pudera materializar. Aínda que a decisión depende de institucións penitenciarias, o abogado da vítima calcula que tardarán meses en trasladalo a outro cárcere. A fuxida ten consecuencias penitenciarias. A ese nivel non vai a ter ningún tipo de beneficio por facer o que fixo. E a nivel de condena, a condena é firme e hai que cumplila. 13 anos e medio de prisión é o condena que lle impuxeron, ademais de inhabilitalo, para seguir exercendo como mestre unha vez que quede libre. E a violencia machista volve golpear desta vez en Seseña. O Concello decretou loito oficial polo asasinato de Melisa, de 43 anos, presuntamente a mans da súa exparella, que despois se suicidou. As bandeiras de todos os edificios municipais de Seseña ondean este venres a media asta en sinal de loito pola morte dunha das súas veciñas, Melisa, de 43 anos, asasinada presuntamente pola súa exparella, un home de 50 anos que despois se suicidou. Fronte á sede do Concello da localidade de Toledana, celebrouse este mediodía un minuto de silencio de condena e lembranza da vítima, a súa familia e achegados. Es un compromiso de todos. La sociedad muy mayoritariamente rechaza este tipo de comportamiento y eso ha hecho que se avance mucho, pero lamentablemente sigue habiendo todavía violencia machista que hay que seguir combatiendo. A muller denunciara ao seu agresor en xaneiro pasado por maltrato psicolóxico e vexacións que comenzaron cando a parella iniciou os trámites de divorcio. O home foi detido nese momento e volveu ser arrestado a mediados de abril por quebrantamento dunha orde de afastamento. A vítima estaba no sistema Biogen cun nivel de risco baixo. De confirmarse este caso como un asasinato machista, serían 17 as mulleres vítimas mortais da violencia de xénero no que vai de ano en España. Nunha operación policial en Ávila detiveron un home que levaba anos fuxido da xustiza. Os axentes arrestárono na vivenda na que estaba agochado en colaboración da súa familia. Sobre el pesaban unha dúcia de ordes de busca. Dende 2021, hai 5 anos, acumulaba denuncias de exparellas por maltrato e coaccións e tamén está acusado dunha agresión sexual a un menor. Íñigo Errejón e Elisa Mouliá estaban citados hoxe para comparecer nos xulgados, esta vez por unha querela que presentou o exvoceiro de Sumar contra a actriz por presuntas calumnias. A cita acudiu Errejón, pero non o fixo Mouliá. Argumentou que está de baixa e que non quere coincidir co seu presunto agresor. Íñigo Errejón agarda que a xustiza faga a Mouliá responder polas mentiras e difamacións. Confío en que la justicia le va a hacer responder por tantas mentiras y por tantas difamaciones. Y como comprenderán ustedes, pues solo espero que eso suceda más pronto que tarde.
A nai do neno de 4 anos asasinado en Garrucha, en Almería, saíu de prisión na que estaba dende decembro. A xuíza concedeulle a liberdade provisional sen fianza, porque está a piques de dar a luz. A muller estaba na cadea investigada por maltrato e polo asasinato do neno. Na cadea permanece a súa exparella, investigado tamén o que ela acusa desa morte do pequeno Lucas. Van a escoitar agora a José María, é un dos gardas forestais que lle salvou a vida ao ciclista Samuel González despois de que un coche o levara por diante e comezara a arder. O rapaz estaba pegado ao coche, claro, o coche inició, estaba todo ardendo, os toupidos das rodas e de todo isto, pois a verdade que impresionaba. A intervención de José María e do outro garda foi fundamental para que Samuel poida recuperarse. Os primeiros minutos foron cruciais para salvar a Samuel do lume. O vehículo incendiouse logo de levarse por diante o ciclista e caer por un noiro. Tratamos de conter o lume para que non chegara a él, foi a nosa misión, e despois tratar de... Nós non temos preparación para estabilizar un accidentado, pero tratamos de facilitarlle o traballo aos medios sanitarios, claro. Foron os primeiros en chegar á Nacional 120, onde se produciu o sinistro no concello de Mondariz. Alertounos o lume que avistaron desde a súa base de Queimadelos. Claro, había un caos porque a xente gritaba, porque había o rapaz que estaba baixo do coche, en principio dicían que estaba baixo do coche, e despois xa foi cando nos demos conta que estaba pegado. Claro, as lapas estaban chegando a él, e entonces pois actuamos pois como sempre, coa máxima rapidez posible. Samuel continúa ingresado no Hospital Álvaro Cunqueiro nun coma inducido por mor das lesións que lle produciu o accidente, pero dentro da gravidade a súa evolución é favorable. O condutor do vehículo, que triplicou a taxa de alcolemia na primeira proba e negouse a realizar a segunda, está sendo investigado por 4 delitos. E un motorista morreu no concello ourensán de Nogueira de Ramuín cando estaba realizando prácticas de autoescola. Caeu o chan e, a pesar dos esforzos dos sanitarios, faleceu. Facía esas prácticas coas medidas de protección obrigatorias. O camioneiro que levou por diante matou un home en Pontevedra e ingresou xa en prisión sen fianza. Mar. A Garda Civil baralla todas as hipótesis porque hai reseñas en redes sociais de testemunhas que aseguran que preto deste punto no que estamos viron o camioneiro e o home falecido discutindo antes do accidente. O atropelo corría nesta rotonda ao redor das 8 da mañá. O mércores un particular avisaba as emerxencias ao atopar o corpo dun home falecido, un traballador dunhas obras próximas. De seguida se sospeitou dun camión, non se sabía se non o vira o peón ou non parara logo de atropelalo. O certo é que horas despois foi localizado e prendido e tras a súa declaración o xulgado decretouse o seu ingreso en prisión sen fianza, investigado por un homicidio por imprudencia. E sen saír de Galicia temos un novo caso de carreiras ilegais, desta vez no polígono da Laracha. Os drons da Garda Civil sobrevoan o polígono industrial de Lendo, na Laracha, e detectan unha concentración de coches nesta zona de estacionamento próxima á entrada da área industrial. De xeito simultáneo, patrullas uniformadas e vehículos camuflados accedían ao lugar para poder identificar os participantes. Un amplo operativo de axentes de tráfico levaba semanas tras estas quedadas, convocadas a través das redes sociais para realizar competicións de velocidade. Sobre as 11, 12 da noite empezan a chegar, seguido a ruído, a carreiras por aí, sobre todo nesa reta. Hai a veces dous da par, que se ven alguén, iso é un peligro. Ora vai algo menos, as primeiras veces era bastante, casi enchía o parque. Edelmiro vive na casa máis próximo ao lugar das carreiras e hoxe agarda outra noite sen dormir. Desde hai máis dun mes di que os aceleróns e os derrapes os venres e os sábados son continuo. Non sei a solución que lle poden buscar. Eu decía de meter aí unhas bandas na reta, unhas 4 ou 5 bandas, e así xa penso que paraban de correr. Os axentes tramitaron unha trintena de denuncias a condutores por diversas infraccións das normas de tráfico e da seguridade, e hai un investigado por condución temeraria. Cambiamos de asunto. Sacar o carné de conducir en Galicia require cada vez máis paciencia. Faltan profesores e as listas de espera medran, pero en Ourense, Alberto, hai unha excepción.
E unha das razóns fundamentais é o elevado número de profesores existentes de autoescola na provincia de Ourense, algún deles, como neste caso, aínda en formación. Número de profesores que ten aumentado, xa que Ourense é o único lugar de Galicia que ten unha FP dual de preparación, para garantir especialmente o relevo nun sector onde ten aumentado o número de xubilacións notablemente nos últimos anos. Este ano rematará o segundo curso con 50 novos profesores. Iso provoca que haxa celeridade nos exámenes tamén aquí nesta provincia e que achegue alumnos de outros lugares, incluso de outros lugares lonxanos como pode ser Barcelona ou o País Valenciano. É a operación da Garda Civil na que detivo 18 persoas, unha rede que apoiaba o transporte ilegal de inmigrantes nas costas de Murcia e de Almería. Dedicábanse ao chamado petaqueo e a subministración clandestina de combustible a barcos taxi e a cayucos. Volvemos a Rianxo, acábano de ver momentos de tensión nun supermercado cando un ladrón quixo roubar. Nos negocios levan tempo sufrindo asalto tras asalto e o máis desesperante é que son veciños case de porta con porta. Foi por lá e saiu enganchado por 3 mulleres, unha delas a dona da tenda que leva pouco tempo aberta. Custoulle soltarse da carraxe das mulleres. A imaxe fíxose viral porque son das poucas que lle plantaron cara. Quen se enfrenta a eles? Eu non. Porque despois collenche por atrás. Non lle podes plantar cara porque non é a primeira vez que lle pegan a alguén aquí no pueblo. Cruzanse con eles a todas horas porque viven no centro mesmo, a poucos metros deste supermercado ou desta outra tenda, onde tentaran entrar só unhas horas antes. O polvo do falso techo a caer, os cristales empezan a caer así ao chan, porque está a dar a tapa da alcantarilla. Xa é a terceira vez o que ven roubar aquí. Eu xa non lle intento quitar as cousas porque el xa sabe que non podo sacarlles. A mesma noite que foi o noso, de feito foi nunha tenda pequeniña que hai na zona de abaixo e máis aquí arriba no parque. Tal é o descaro que o que rouban nun sitio véndeno a quen lle lo compra por 4 pesos e a urxencia por conseguir carto fácil. Os dos conxelados teñenos queimados. Mire, teño pulpo, quere pulpo. Eu mirei, pero como xa conocín, mirei e dixinlle, pero este é pulpo congelado. Eu xa nin collo a meixa, nin collo nada, ese xente non lle quero nada. Os taleiros e comerciantes están en reunións co Concello e coa Policía Local. De momento, sen avances. Un xuíz de Barcelona decreta unha orde de afastamento para prohibir que un home de 47 anos entre nas xogueterías, como escoitan. A medida quere evitar que siga roubando pezas da marca Lego para revendelas en internet. Madrid e Burgos bótanse unha man entre concellos. Estes son os 40 autobuses que o madrileño lle cede gratuitamente ao burgalés, despois de que esta semana perdese nun incendio 39 dos seus 75 vehículos. E dous veciños de Quiroga aseguran que cando marchan da casa alguén entra e lles fai todo tipo de falcatruadas. Din que lles desfán os mobles, lles moven cousas de sitio ou lles rouban. Todo sen que as cámaras de seguridade que teñen instaladas graven os supostos asaltantes. Raimundo Pechabén cancélase portas antes de marchar da casa en Vilar de Lor. E iso porque, segundo di, alguén aproveita se non están para entrar facerlles mal. Iso é bonito. Iso é bonito. Pois saben, cando marchamos, e cando vigilan, non sei quen é, entran e desgracian todo. Denuncian que os supostos asaltantes lles levaron ferramentas, roupa, cartos ou alimentos e din que ás veces lles deixan outros de peor calidade. Levaron os chourizos e trouxeron uns chourizos que non valían para nada. Os salchichós, levaronnos todo, todo. Os lacós, trouxeron uns lacós pequeniños que non valían para nada. E iso malia que, segundo din, pechan con 7 chaves á adega. Pois ainda que poñen un alambre aquí gordo, como teñen nos outros sitios. Ábreno como se non fora nada, ábreno e volven cerrar todo. Contan que agora teñen a despensa na casa, pero que tamén lles entran, supostamente revolven as cousas e desfán o que atopan. Estropeiamos a roupa, os calçadilhos do Raimundo, a roupa de Sali que está toda... Mira, isto está como um saco, porque não sei o que é que ele faz.
Os móveis de castanho tamén me están a fazer daño aos móveis. E din que quen entra coñecería as claves para desconectar a alarma e as cámaras de seguridade, así que non teñen pistas. Aseguran que levan así cousa de 2 anos. Pouco a pouco os detidos na operación contra o narcotráfico no Salnés van pasando ante a xustiza. Que sabemos das decisións xudiciais, Mercedes? Sí, estamos agardando a espera desas decisións xudiciais, o que sí sabemos que durante esta mañá pasaron ante o xuíz 4 dos detidos nesta operación contra o narcotráfico. 2 deles vimos como saían en liberdade, outro saía detido, escoltado pola Garda Civil, e o cuarto continúa aínda declarando aquí nestes xulgados de Caldas de Reis. Trátase dunha importante operación contra o narcotráfico que desde o Salnés distribuía droga a outros puntos de Galicia e tamén de España. Incautáronse máis de 40 kilos de diferentes tipos de drogas, 14 armas e varios vehículos. Foron en total 11 detidos. Os rexistros foron en varias vilas galegas, como a Illa, Vilanova, Vila García, aquí en Caldas, e tamén en Vigo, ademais fora de Galicia, en Bilbao. A trama está acusada de mover uns 50 kilos de cocaína e 10 de heroína ao mes. Hoxe poidemos ver por primeira vez o narcotúnel que descubriron en Ceuta a finais do mes pasado. Nesa operación comisáranse 17 toneladas de droga e había conexión galega. Estreito, escuro, húmido e con determinados treitos debidamente apuntalados por seguridade. Así é o narcotúnel que a Policía Nacional descubriu en Ceuta o pasado mes de marzo. O acceso estaba nunha nave industrial dun polígono. Desde o corpo, que este venres difundía estas imaxes, advírtese que a operación continúa aberta e non se descartan novas detencións. Os mandos policiais consideran que a rede de Sartellada era un dos grupos narcotraficantes máis importantes de cantos operan en España. 4 das 27 detencións practicadas en marzo se produciron en Vigo, onde se apresaron ademais 228 kilos de haxís, 88 de cocaína e medio millón de euros. No conxunto da operación, os axentes comisaron 17 toneladas de droga. Este é o segundo narcotúnel que se descobre na zona, moito máis sofisticado que o primeiro. Falámoslles tamén da morte dun home despois de sufrir o golpe dunha vaca en Muras. Os servizos de urxencia só puideron certificar o falecemento. Andrea. Sí, efectivamente, este tráxico suceso acontecía onte pola tarde neste lugar de Carelle. A vítima, un home de entre 60 e 70 anos e veciño de Vilalba, no momento dos feitos estaba neste prado que teño ás miñas costas coidando e alimentando o seu gando cando unha vaca foi contra el, golpeouno e esmagouno contra o peche da leira. Foi precisamente a familia da vítima quen alertou os servizos de emerxencias que inmediatamente viñeron ata aquí, tamén un helicóptero medicalizado con base en Santiago e a xentes da Garda Civil, pero como ben diso, puideron confirmar o seu falecemento. Estes son os restos de 4 ovellas que aparecían a escasos metros do Castelo da Rocha no río Sar, en Santiago. Agrávanse os episodios de contaminación neste afluente do río Ulla. As frecuentes verteduras incluso chegan a enfrontar os concellos afectados. A situación está investigándose xa pola Fiscalía de Medio Ambiente. Que pinte marrón xa é un habitual do río Sar. Estas imaxes son de hai un mes. Sempre está marrón espeso, vamos. Pero que se use como vertedoiro descoloca os veciños. O que ven son os restos de 4 ovellas. Non accesible facilmente. Vimos que había unhas bolsas con algo de lixo, unhas botellas e tal, ao carón delas, e foi o que máis nos sorprendeu. Os problemas de contaminación no Sar veñen de vello. Es horrible como huele y cómo se ve el río. Abandonado de todo, de todo. Estás a construir unha nova depuradora en Silvouta para darlles solución, pero de momento as obras só agravaron o problema. Comezaron en outubro cunha nova vertedura, así o contaban os veciños. Iso era indescriptible, non podíamos abrir as fiestras. E uns días despois o río baixaba así. Verteduras demasiado frecuentes que enfrontan os concellos afectados. O de Ames denunciou e xa investiga a Fiscalía de Medio Ambiente.
Augas de Galicia sancionou o de Santiago e este abriulle un expediente a Cuaes, dependente do Ministerio de Transición Ecolóxica e responsable das obras. E os traballos para dragar o río Lérez en Pontevedra poden atrasarse. A Xunta explica que ten que responder a novos trámites que pide o Ministerio antes de poder licitar o proxecto. O amor polos animais de compañía chegou ao Parlamento italiano. Debaten permitir que os traballadores collan unha baixa laboral para poder cuidar as mascotas enfermas. Javier. Así, a proposta non parte dunha lei concreta, senón dunha evolución xudicial e social. Distintos fallos xa avalan que os traballadores poidan ausentarse para coidar dos seus animais sen ser sancionados. Ademais, algúns convenios colectivos comezan a incluir esta posibilidade sempre que se presente o certificado veterinario. Estes cambios teñen unha base na legislación italiana. A lei actual sanciona o maltrato animal e non atender a mascota por motivos laborais poderíase considerar unha forma de violencia. Por iso, nas últimas semanas están estudando a fondo a cuestión e cada vez parece máis real a posibilidade de pedir días retribuídos para coidar da propia mascota. Volvemos a Galicia. A Sanidade fai neste momento seguimento para controlar 2 gromos de sarna. Un con 13 casos nunha residencia de maiores de Oleiros, outro confirmado este martes no Hospital de Conxo en Santiago. Realmente desde el COVID lo que se ha visto es que ha aumentado exponencialmente el número de casos. Lo que pasa es que habitualmente pues son en familias o en núcleos pequeños y no trascienden. Desta vez a entrada dun paciente contaxiado pero sen síntomas no Hospital de Conxo provocou un gromo no propio centro. Por contacto co paciente colleron o ácaro que causa a enfermidade 4 persoas. Entre elas non hai outros pacientes, só é persoal sanitario. Porque lo único que se necesita para adquirir la sarna es que tengas un contacto estrecho, es decir, no salta como los piojos, tiene que ser un contacto piel con piel. Ropa de cama, las toallas, los cojines y los peluches, que a veces uno no piensa y sí que es una cosa que se comparte dentro del ámbito familiar. O tratamento é doado e pasadas 24 horas desde a primeira aplicación a enfermidade xa non é contagiosa. A única dificultade para controlar os gromos é que o período de incubación é longo. No caso da variante detectada en Santiago, a sarna norueguesa, é máis difícil aínda porque apenas produce síntomas. Es excepcional que una persona tenga este tipo de sarna. Suelen ser personas que tienen un estado general malo, su sistema inmune está deteriorado, entonces durante mucho tiempo tienen la sarna y no llegan a desarrollar el picor. Sanidade confirma tamén 13 casos de sarna nesta residencia de anciáns de Bastiagueiro, 9 residentes e 4 traballadoras. Compatibilizar o ocio nocturno co descanso dos veciños en zonas de marcha non é nada doado. En Sanxenxo, por exemplo, queren facelo conectando sonómetros dos locais directamente coa policía local. Hai anos que por lei este local de copas do Porto Deportivo de Sanxenxo conta cuns dispositivos que rexistran e limitan o nivel de ruído. Mira, aquel apartiño que está ali é un micro que recolle o que o sonido ambiente e aparte a mesa de son vai directamente a un receptor. A novidade é que agora os sonómetros terán liña directa coa policía, emitindo datos en tempo real dende os locais ata unha plataforma de control acústico. Agora, simplemente, con mirar os gráficos, sabemos o ruido que había en cada local, ou se os ruidos están acordes á hora. É dicir, se un local ten que cerrar ás 5 da mañán, ás 5:30 non pode ter ruido. Os hostaleiros de Sanxenxo teñen ata finais de mes para conectarse a esta especie de sonómetro municipal. Do contrario, podería haber peches. O que non os cumpra ten que ter claro que vai ter unha suspensión da licencia, non vai poder exercer actividade. E as sancións previstas na ordenanza son moi duras. Que estamos para sumar, non para crear problemas. E o noso sentir é adaptarnos o que temos que adaptarnos. Ahora, eso sí, o horario que temos é moi pequeno. A idea do control, defende o Concello, é que divertirse, descansar e ter un negocio de copas próspero sexan actividades compatibles na localidade máis turística de Galicia. Taylor Swift, a artista máis escoitada nos 20 anos de vida de Spotify, a plataforma celebra este aniversario cunha clasificación do que máis se oiu en todo este tempo. A raíña é Taylor Swift, acabamos de velo. No segundo posto estaría Bad Bunny, o podio da clasificación pechou Drake.
Por certo que na clasificación non aparece ningún español. Nos saímos á rúa para comprobar que é o que máis nos gusta escoitar aquí. Actualmente o Spotify é o que máis se escoita. Spotify sempre. Sobre todo Spotify. Só Spotify. Tanto ten a cantos, preguntemos. Spotify gaña por esmagadora maioría. Naceu en Suecia hai 20 anos e co gallo deste aniversario publicaron a listaxe dos artistas máis escoitados. E con isto tampouco hai discrepancia. Nos últimos 20 anos, Taylor Swift estará estes americanos Drake, The Weeknd, Bad Bunny, es un deles 100%. Justin Bieber, seguro. Billie Eilish. Eminem, Eminem, seguro. Eles son o top a nivel internacional. Se o levamos ao terreo máis doméstico, a cousa cambia. Escoito todo tipo de música, como si é rap, pop, música en inglés, en francés, todo o que se me veña por diante, eu escoito tecno. Principalmente cancións de reggaetón, de artistas nacionais, como pode ser Quevedo ou Badial, tamén un pouco do plano máis internacional, Bad Bunny e demais. Actualmente, sobre todo, de aquí, de España, e incluso de Galiza tamén. En Galicia está emerxendo unha corrente musical que está dando moito que falar. Mondra, The Rapans, Fillas de Casandra. Escoito moito Novelouro e tamén Elegido, que son os máis pegados ahora mismo no panorama galego. Novo premio para esta casa. O Land Rover Show gaña o Premio Circón 2026 na categoría de entretemento. O xurado da maior organización europea de televisións rexionais públicas destaca que o espazo do prime time presentado por Roberto Vilar ten un forte sentido de identidade e altos valores de produción. Tamén o seu nivel de improvisación e a súa clara espontaneidade. O galardón vanllo entregar en maio, en Finlandia. Hai hoxe 40 anos, cambiamos de rexistro, falecía o primeiro presidente da Xunta preautonómica, Antonio Rosón. Morría aos 74 anos no Hospital de Lugo a causa dunha doenza respiratoria. Así estaba ás poucas horas a súa vila natal, Becerreá, pro enterro. Tras presidir a Xunta anterior o Estatuto de Autonomía, Rosón foi tamén o primeiro presidente do Parlamento de Galicia, daquela aínda no Pazo de Xelmírez. E no tempo toca estar pendentes dos episodios trebuentos. Xa chove desta hora pola zona dos Ancares, precipitacións que poden vir con tormenta que, como ven, lle poden afectar a outras zonas, sobre todo desas montañas do leste de Galicia. Tamén teremos momentos de moito sol, como desta hora en áreas do litoral, sobre todo pola zona das Rías Baixas, nunha tarde onde descenden un poquinho as temperaturas, apenas se nota na metade occidental, onde seguiremos falando de 20 graus. Para fin de semana, temos algunha novidade? Teñen que esperar uns minutiños que rematen os deportes e Seibe Martínez. Vexan estas impactantes imaxes dun enorme tornado que arrasou o norte do estado de Oklahoma en Estados Unidos. Aínda non se cuantificaron os danos materiais, pero son moitos. O ciclón é moi destructivo. Levantou tellados de vivendas, coches, árbores, tirou abaixo numerosos postos de electricidade. Iso sí, non provocou vítimas mortais. A figura de Michael Jackson volve estar en boca de todos cunha estrea. Aproveitando o tirón da estrela musical, unha casa de poxas francesas saca a venda varias pezas de roupa e obxetos do rei do pop. Entre eses obxetos está a famosa luva con incrustacións de Swarovski. Se alguén quere facerse con ela, ten que saber que está valorada en máis de 150.000 euros. Sorte na poxa, que teñan moi boa fin de semana. Don't mind, but do you mean I am the one who dance on the floor in the round?